a trote e incluso a galope na tradicional carreira de burros da localidade de Escairón, no Sabiñao. Unha cita xa arraigada nesta pequena vila que non deixou indiferente a ninguén. Faise un sorteo previo, con 6 animales por volta, clasifícanse os 2 millores de cada volta e logo unha final con 2 voltas para todos os gañadores. Esta edición conseguiu bater récord de participación con 50 animais inscritos, algúns máis adestrados ca outros que deixaron momentos realmente divertidos, caídas e risas que, como cada ano, conseguiron crear moita expectación no público. Aún é máis divertido se le puñeran unha burra por delante. Pareceme moi enxebre, moi bonito. Gústanos, é a tradición. Houbo xinetes de todas as idades, cada un co seu estilo propio. Para algúns deles foi a primeira vez, pero outros xa viñan con experiencia. Llevo corriendo bastantes años y todavía sigo sin saber montar a caballo y en burro se da, así que el que no sepa montar a caballo puede saber montar en burro. Fue complicado, porque mi burro, bueno, digamos que era un pouco especial y solo corría detrás de unha hembra. Ben é sabido que os burros non son animais moi veloces. Algúns deles non tiñan moitas ganas de participar, pero como en toda competición que se preste, houbo gañadores que, acompañados da ovación do público, cruzaron a liña de meta. Xa ganamos aquí varios anos, pero bueno, sempre sabe ben, sobre todo aquí en Escairón, que é un sitio que fa unha carreira impresionante, é moi boa organización e moi bons premios. Y para que corran así un entrenamiento poco más y poco menos diario, unas comidas especiales y a correr. Unha tradicional xornada que rematou con Dinamita, Abelardo e Genaro como os animais máis veloces e gañadores desta competición. Perdonad un segundo, metro.